ofreció comprarnos Cuba. Y tampoco. No, España no aceptó ni la mediación con los amenazaron con intervenir. Claro, es que además, visto en perspectiva, la independencia la iban a conseguir los cubanos sí o sí, porque España no podía mantener las colonias entonces a miles de kilómetros. Claro. Por no hablar... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hola, ¿qué tal? Hola, Víctor. El orgullo del Imperio Español, que dices tú, ¿qué imperio? Pero si teníamos el país hecho unos... Juntas han de salvarse o juntas han de perecer, al final ni una cosa ni la otra, y bueno, tuvieron destinos muy distintos. Acabaremos saltando de Cuba a Puerto Rico y de Puerto Rico a Hawái, para entender esa otra denuncia que hace Bad Bunny en su canción, Lo que le pasó a Hawái, en su álbum Debí tirar más fotos, que también tiene su explicación histórica. Y coste que no me gusta Bad Bunny porque no le entiendo cuando canta, pero entiendo muy bien lo que está haciendo, porque como declaró una universitaria al New York Times, Bad Bunny representa las ansiedades del pueblo puertorriqueño. Ey, tengo el pecho pelado, me dio una mata, el corazón dándome pata. Dime, baby, ¿dónde tú estás? Pa' llegarle con Roro, Julito, Cristal, Roy, Edgar, Seba, Oscar, Darnell y Big J tocando bata. Hoy la calle la dejamos es barata. Pero no estaremos toda la semana con canciones de Bad Bunny, o sí, vamos, no sé, yo lo que tú digas, lo que veas. Pues a donde nos lleve el destino. Vale. Como a Puerto Rico. Venga, a rebufo de Bad Bunny. Un beso, Nieves, hasta mañana. Gracias, Carlas, un beso. Yo estoy en PR tranquilo, pero debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ey, ojalá que los míos nunca se muden. Y si hoy me emborracho, pues que me ayuden. Debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ojalá que los míos nunca se muden. Y si hoy me emborracho, pues que me ayuden. Ey, hoy voy a estar con abuelo todo el día jugando dominó. Si me pregunto si aún pienso en ti, ya le digo que no. Que mi estadía cerquita de ti ya se terminó. Ya se terminó. Ey, que prendan las máquinas, pues pasan dulce. Aquí todavía se da caña, chequeate la baby. Diablo, mami, qué dulce. Hoy yo quiero beber. Son las 7:20, las 6:20 en Canarias. Sigue La Ventana aquí, en la SER. Especial eleccións na Universidade de Santiago na cadena SER. Debate entre as candidatas ao reitorado. Modera Ricardo Rodríguez. Que tal? Moi boas tardes, benvidos ao debate decisivo esta piques de rematar a campaña ao reitorado a Universidade de Santiago e faino co cara a cara que organiza a cadena SER. Emitimos esta tarde dende o Salón de Actos da Facultade de Ciencias Políticas. Agradecemos a todos os que vostedes acercado ata aquí para presenciar en directo este debate que tamén se pode seguir a través da antena de Radio Galicia e de Radio Lugo e que se pode ver en streaming a través da nosa web de radiogalicia.gal en a aplicación da cadena SER. Ata as 8 da tarde, cara a cara entre Rosa Crujeiras e Maite Flores, dúas catedráticas que aspiran a converterse en reitora da Universidade de Santiago. Unha delas fará historia, unha delas será a primeira reitora da historia de Galicia. Remata hoxe unha campaña intensa, moi intensa por momentos, así que agradecemos ás dúas candidatas que aceptasen o convite da cadena SER. Rosa Crujeiras, que tal? Boas tardes. Moi boa tarde, Ricardo. Maite Flores, boas tardes. Moi boas tardes, que tal? Grazas ás dúas.
Rosa Crujeiras arrasou na primeira volta, obtivo o 41% de apoios fronte ao 21% de Maite Flores. Non superaron o corte da primeira volta as catedráticas María José López Couso e Alba Nogueira. Ningunha das dúas se posicionou públicamente a favor das dúas candidatas que aspiran agora ao reitorado. Lonxe do que puidese parecer inicialmente, a batalla está reñida, a balanza foise equilibrando nos últimos días, así que sin dúbida será clave este debate co que se pecha a campaña ao reitorado. Como xa fixemos na primeira volta, queremos que sexa un debate vivo, que haxa contraste de ideas, de propostas, de programas, en definitiva, que haxa debate, emplazo as dúas candidatas a que haxa debate e que sexa útil para a comunidade universitaria. Recordamos que máis de 28.000 persoas están chamadas ás urnas este mércores e, por suposto, para toda a audiencia da cadena SER, porque a universidade debe xogar un papel fundamental tamén na nosa sociedade. Así que imos a comenzar, imos facelo cun minuto inicial para cada unha das candidatas. Por que votar a súa candidatura? Empezo contigo, Rosa Crujeiras. Moitas grazas, Ricardo. Agradecemento á cadena SER e a todas e a todos vos. Eu preséntome a estas eleccións porque creo profundamente na universidade pública, na súa autonomía e no seu papel social. E o que ofrecemos no noso proxecto é unha universidade que avance, que coide das persoas e que aposte pola excelencia académica e científica. Que sexa exemplo de transparencia e de bo goberno, dende Lugo e dende Compostela, e ofrecemos un programa que non é un catálogo de accións, senón que xorde duns principios e duns valores que marcan a nosa visión como universidade. Porque a universidade non é só unha organización a xestionar, é unha comunidade intelectual que hai que liderar. Pero, sobre todo, eu creo que ofrecemos algo fundamental. Unidade, sen divisións nin polarizacións, unidade para defender unha universidade pública, forte, referente e de calidade. O día 11 penso que non decidimos só que enrexa a universidade, senón que decidimos que universidade queremos ser. Maite Flores. Bueno, pois eu tamén comenzo dando as gracias por convidarnos. Boa tarde a todas e a todos os que estades aquí e os que nos siguen dende a cadena SER. Gracias por organizar este cara a cara. Bueno, comenzar dicindo que a remontada xa comenzou porque o dato que decías do 21% despois da reclamación que fixemos pasou a ser o 22,3%. Entón, xa comenzamos aí a remontada. Teño que dicir tamén que cando fixemos aquí o primeiro debate a 4, marchei de aquí coa impresión de que non se contaba comigo para hoxe. Nesta segunda volta eu dixen que iba a estar e estamos aquí. Así que reservarei tamén o que me queira desfacer de entrevista para o próximo mércores. Por lo tanto, moi agradecida polo convite, porque nós sí aceptamos todos os debates, e por iso viñemos a ver se conseguimos que a profesora Crujeiras esqueza polo menos unha vez esta anestesia que lle quixo administrar esta segunda volta de campaña e para evitar dar explicación sobre algúns dos temas nos que non lle apetece ou non lles convén falar. Pero a nosa universidade non precisa anestesia, precisa pulso e transparencia, e o electorado merece un final de campaña con confrontación de ideas, programas e equipos. A xente que nos está a escoitar a través da radio ou que está aquí na Facultade de Políticas seguro que quere respostas claras e non silencios cómodos. Bueno, pois imos a facer o que viñemos a facer aquí hoxe, a debater. Vimos de conmemorar o 8M, unha xornada reivindicativa na que milleiros de persoas saíron ás rúas para reclamar unha igualdade plena entre homes e mulleres. Igualdade que no que ten que ver co reitorado tardou máis de 500 anos en chegar. Ata que punto supón, Maite, unha responsabilidade converterse na primeira reitora da historia do ESC? Pois, efectivamente, como dixo, 8 de marzo é para nos un día moi importante polo que representa de reivindicación da igualdade e da conquista social. Pero para min é igualmente importante o resto do ano, cada día, día a día. Nos onte celebrábamos o día do 8M precisamente na Praza do Obradoiro diante da universidade, con 8 mulleres desta universidade vestidas con 4 camisetas representativas de todas as mulleres en diferentes áreas. Entón, pero permitidme que fíe tamén aquí a miña resposta a partir de un par de cousas que pasaron nesta campaña. Comizo por unha cousa positiva, non vai ser todo malo, precisamente polo feito de haber 4 mulleres, 4 candidatas, que estevamos aquí e como estamos en directo penso que non compre pedir un aplauso, pero incluso inclúo nesto tamén a tanto María José López como a Alba Nogueira. Tiveron que pasar 531 anos, como ti dis, que se di pronto, pero había 4 mulleres candidatas e penso que iso froito da consecuencia da evolución da sociedade e penso que do empoderamento feminino. Pero o segundo detalle desta campaña é que no día a día as mulleres seguenos a pasar cousas
chamémoslle surrealistas, como que che digan díxome fulanito que non che vai votar porque vistes moi pija. Sí, isto pasa. Terceiro punto, en relación coas promesas dunha universidade feminista, inclusiva, sostible, a favor da paz, etc. Eu teño unha absoluta discrepancia de enfoco ca profesora Crujeiras. Para min, todo iso ven de serie. Ela dirame que non, se non se di, non existe, non? Como me dixo algunha vez, eu digo que estamos aquí nunha institución académica que ten que debater con máis ambición. Todo o que a profesora Crujeiras pregoa tamén o pode facer unha simple academia, pero aquí estamos a falar da universidade, dunha universidade pública, da máis importante de Galicia, dunha institución con 530 anos. Rosa. Bueno, eu penso que a Universidade de Santiago que vayamos a ter unha muller como reitora é toda unha conquista social e tamén da propia institución. Pero, obviamente, isto non chega para definir unha universidade como feminista, como a que nos queremos, nin tampouco vai a ser suficiente para que as mulleres teñamos dentro da propia institución o papel que merecemos. E o feminismo non ven de seu. Para iso, debemos seguir traballando arreo para acabar coas fendas que aínda persisten dentro da institución. Temos que traballar na detección e combate firme ante situacións de acoso e de todo tipo de violencia. E o compromiso coa igualdade non é crible, primeiro se non temos normativas actualizadas, levamos dende o ano 2024 sen un plan de igualdade, sendo tamén conscientes de que estas normativas teñen que vir acompañadas de mecanismos para facelos efectivas. Temos que traballar na procura dunha presenza igualitaria nos órganos de goberno e de representación. A paridade e as cuotas son clave, pero non son suficientes. En ese senso, temos que garantir a permanencia cando accedemos a postos de toma de decisións onde somos vítimas de mecanismos sutís de expulsión. Porque nos postos de poder, as mulleres seguimos sendo mulleres ante todo. E isto temolo vivido nesta campaña, non? A reitoría dunha universidade onde recibimos comentarios sexistas, comentarios violentos, onde se cuestiona o noso aspecto, onde o interese sobre a nosa vida familiar pasa a un primeiro plano. A igualdade non vai chegar con ter unha reitora. Eu estou convencida de que a igualdade lógrase cambiando a cultura da institución e as condicións reais da carreira profesional. Seguro que escoitaron estes días o dato de que cada vez son máis os xóvenes que rexeitan o feminismo ou consideralo un arma de manipulación política. Ata que punto lles preocupa esta tendencia e, se é así, tomarán algunha medida na universidade? Maite. Pois sí, realmente preocúpame moito, como che dicía antes, a universidade que queremos ser feminista e sostible, e preocúpame moito tamén porque a dinámica que se veu sucedendo nesta campaña, e falamos desto, cando falamos de que queremos espazos libres de acoso, non? Pois, cando eu denuncio actos como as pintadas que tiveron lugar en Ciencias da Educación, persoas moi vinculadas á candidatura de Rosa Crujeiras, que despois me chamen para recriminarme que estou a vitimizarme, ata aí poderíamos chegar. E falo desto e explico vos un pouco o que sucedeu. Un día, cando fun precisamente a Ciencias da Educación a falar ca xente de ali, atopei unhas pintadas que publicamos nas nosas redes onde se ponía foros fascistas desta universidade, Maite baite. Maite todavía non chegara. Isto, cando eu poño sobre manifesto que o que está a suceder, preocúpame moito que se me acuse con vitimizarme. Porque se eu son unha persoa que teño unha trayectoria solvente, con unha personalidade, son catedrática, ao fin de contas, penso como se vai enfrentar unha estudante ou unha persoa que teña unha personalidade menos forte que a miña para amosar algo que está sendo para min, desde logo, un caso de violencia e como vai ser refrendado iso por outro equipo de goberno en caso que llegase o equipo de Rosa Crujeiras. Bueno, esta cuestión que comentas, non? O negacionismo que chega a todos os ámbitos. Eu creo que isto temos que combatilo con sensibilización, con formación e con datos. Esta universidade fixo un estudo fai 2 anos, fai 3, no 23, sobre a diagnose da fenda salarial. Estamos nunha institución pública e entón pensaríamos aquí non é posible que haxe unha fenda salarial. Sí que hai, segue vixente, ademais se percibe máis aínda polas diferenzas no niveis de representación nas categorías profesionais máis altas. Esta fenda de xénero, en particular, está moi relacionada cos incentivos na investigación. As mulleres nos custa máis chegar aos postos máis altos da carreira, tanto no PDI como no PTSAS. E, ademais, donde máis se ve esta fenda é justamente no momento na que as mulleres entramos na maternidade ou posteriormente cando asumimos
maioritariamente a responsabilidade de cuidados e da xestión do fogar. Como podemos combatir o negacionismo? Temos datos para corrixir esta fenda. Temos que poñer medidas efectivas de conciliación e de apoio ás carreiras das mulleres e temos que sensibilizar e formar o noso estudantado. Comezamos este debate falando de feminismo, recollendo os ecos do 8M, con manifestacións multitudinarias, nas que tamén se escoitou de novo o non á guerra. A guerra en Oriente Próximo está acaparando boa parte da actualidade estes días, así que gustaríame tamén coñecer a súa posición sobre este conflicto. Rosa, comezo contigo. Respaldas o non á guerra de Pedro Sánchez, a posición do presidente do goberno neste conflicto? Respaldamos o non á guerra e eu vou investir os meus 2 minutos porque penso que neste tema non hai discusión posible, Ricardo. A universidade ten que ser un espazo para o pensamento crítico e o diálogo aberto. E temos a responsabilidade de falar dos conflitos que marcan o noso tempo, tamén da guerra. E moitas voces autorizadas e organizacións internacionais, xa ligando con outro tema que lamentablemente segue estando aí, teñen cualificado as actuacións do Estado de Israel en Gaza de xenocidio e denominalo así un compromiso coa verdade e cos dereitos humanos. Falar dos conflitos do noso tempo obriganos a reafirmar tamén a necesidade dunha verdadeira cultura da paz, e a paz é construción activa de condicións de xustiza e respeto mutuo. E desde as aulas universitarias temos que promover sempre o diálogo e o coñecemento de mecanismos e ferramentas para superar o odio e a deshumanización. A universidade é un espazo de convivencia, no que debemos aprender tamén que a democracia non é só un sistema político, senón tamén unha procura de relacións colectivas xustas. E eu, no nome de todo o meu equipo, que estendo moito máis aló das persoas que formarían o equipo de goberno, transmito-vos a nosa condena polas accións do goberno israelí contra o pobo palestino, ocasionando o seu xenocidio e usurpando o seu territorio. Adherímonos á expresión de condena a actuacións da CRUE, así como as medidas acordadas polo Consello de Goberno, e comprometémonos, primeiro, a denunciar todos os convenios con institucións israelitas. Constanos tamén que desde a decisión tomada polo Consello de Goberno como universidade non se participou en ningunha petición máis de proxectos con entidades israelitas e así seguirá sendo. E tamén como universidade temos pechado relacións con entidades con base en Israel e así seguirá sendo. Pero tamén reclamamos, e así o faremos, cando estemos no goberno, maiores accións que permitan aliviar o sufrimento do pobo palestino, actuando especialmente sobre o estudantado universitario. Maite. Pois sí, se me permitides, eu quero comenzar este bloque cun claro e rotundo non á guerra. Unha chapa que pon máis flores e menos guerra, pero precisamente porque non queremos guerra, gustaríame pedirlle á profesora Crujeiras que recrimine, tomo fío do apartado anterior, as pintadas que apareceron, porque non facer guerra comeza por defender a liberdade de expresión nesta casa. Entón, 30 segundos e despois sigo. Tengo oportunidade de responder a profesora Crujeiras. Me parece que estamos falando de cousas moi diferentes, profesora Flores. Lamento fondamente as pintadas, pero penso que non debemos poñer ao mismo nivel unhas pintadas que un conflito internacional. Non nos puxen, pero comenzamos por algún sitio, porque o papel aguanta todo, despois hai que ver como nos comportamos cada un de nós. Por lo tanto, queda claro para min que eu fago recitamento á guerra en Irán, en Ucraína, o xenocidio en Gaza, por suposto, son unha firme defensora do diálogo. Penso que o dereito internacional e a diplomacia teñen que ser o camiño e a folla de ruta a seguir. Preocúpame o rumbo que está a tomar este mundo en que haxa persoas que se crean donos del, persoas que crean que teñen legitimidade e a capacidade para facer e desfacer o seu antollo. E preocúpame que fagan iso en nome da democracia. E quero ser reitora dunha universidade que non mire cara a outro lado ante o sufrimento humano e non falla ir a Franxa de Gaza para saber realmente o que pasa, porque todos os podemos ver na televisión. Eu quero unha OSC que defenda o coñecemento, pero tamén os valores, e a cooperación académica non pode ser unha cortada moral. Non podemos pedirvos aos estudantes un pensamento crítico nas aulas e silencio institucional fora delas. Hai momentos no que a universidade ten que posicionarse e os seus representantes tamén, porque ser universidade significa ter conciencia. Maite, pregúntoche directamente, se saes elexida reitora, farás públicos os convenios que aínda están vixentes con entidades israelíes e se é así, estás disposta a suprimilos?
Haberá que analizar, evidentemente, se nos manifestamos. Nós fomos os únicos que nos manifestamos precisamente cando pois a Asociación Galicia por Palestina se dirixiu a nós solicitando un compromiso persoal e institucional con dereito internacional e cos dereitos humanos universais no contexto de xenocidio contra o povo palestino. E se me dixades, vou ler exactamente o que puxemos no primeiro punto, porque fomos os únicos que lle respondemos. Comprométome a que a Universidade de Santiago de Compostela revise, con criterios académicos, éticos e de respeto ao dereito internacional, os convenios e acordos de cooperación vixentes, garantindo que ningún deles implique complicidade con vulneracións de dereitos humanos. Calquera decisión sobre a continuidade dos acordos vixentes adoptarase tras unha avaliación individualizada, rigurosa e fundamentada. Brevemente, Rosa, porque xa fixiste referencia a isto, pero estades dispostos a revisar os convenios que ainda están vixentes e a suprimilos? Temos convenios vixentes, os convenios se poden denunciar e, por suposto, comprometémonos a revisar os acordos que quedan neste momento en marcha, pero insisto en que non se asinou ningún acordo máis e debe continuar nesa liña. O certo é que estamos nun mundo cheo de incertezas, inmersos agora nunha guerra que non sabemos canto vai durar, ni que dimensións pode acadar, incertezas que chegan de todos os ámbitos, tamén do tecnolóxico. Vamos a entrar no terceiro bloque de debate. Falamos da inteligencia artificial na universidade, do mapa de titulacións. A inteligencia artificial chegou para mudalo todo. A universidade debe ser garante dun uso ético e razonable da IA. Como se vai aplicar a inteligencia artificial no USC se vostede reitora, Maite? Pois se falamos de inteligencia artificial estamos a falar de digitalización e dunha das principais diferencias entre as dúas candidaturas, porque nós levamos a vicerreitoría de digitalización que dirixirá Xosé Ramón Fernández, mentres que noutra candidatura é un campo de acción que aparece diluído noutras áreas. Eu non penso que a inteligencia artificial sexa unha amenaza para a universidade, senón máis ben unha proba para demostrar se sabemos liderar o cambio. Ás veces falamos de inteligencia artificial como algo que vai chegar, pero a IA xa está aquí. E xa está cambiando todo. A modo de anécdota, seguro que vistes estes días precisamente unha nova na que había un rapaz que fixo o MIR copiando con smartwatch e máis con inteligencia artificial. E xa está aquí e veuse para quedar, e por iso temos que subirnos a este tren antes de que sexa moi tarde para collelo. Non podemos limitarnos a observar un cambio que nos pode atropelar, senón que temos que liderarlo desde a responsabilidade dunha universidade pública. Temos que ver a IA xenerativa como unha grande oportunidade para mellorar a calidade da docencia, da investigación e da xestión, pero debemos facelo coa visión de que é unha tecnoloxía que debe estar ao servizo das persoas e da misión académica. O noso compromiso, integrar a inteligencia artificial na vida da universidade de maneira progresiva e ética, garantindo sempre o control dos datos, a transparencia no seu uso e o respeto dos principios legais e éticos. Rosa, a IA unha oportunidade ou unha ameaza? Unha oportunidade, sen dúbida, pero a inteligencia artificial é un elemento non central das transformacións sociais que estamos a vivir e, obviamente, as universidades como espazos de coñecemento, de innovación, pois non son alleas a esta realidade. Dentro da universidade, nós queremos unha IA confiable, unha IA responsable e unha IA centrada nas persoas e, por suposto, que siga as mellores prácticas que debemos atender necesariamente o novo marco normativo, o Regulamento Europeo de Inteligencia Artificial ou as prácticas que vende publicar recentemente a ESIA. Aspiramos, ademais, a ser unha das primeiras entidades en aplicar e asegurar esta IA responsable, ética, confiable, robusta, dende a xestión, a formación e a investigación. Se me permitides, por facer un punto sobre a xestión, a IA na xestión, creo que temos que pensar que digitalizar hoxe en día non é transformar a digital os procesos actuais, é redeseñalos asumindo que de forma nativa se van desenvolver nun entorno digital, con IA ou cun grande apoio da IA. Ten que ser, non? Para min, un elemento máis que facilite a xestión e a relación entre distintos axentes, pero non pode definir a nosa estrategia. E, por outra banda, na práctica docente, creo que temos, obviamente, que integrar as novas ferramentas que xa docentes e discentes estamos a usar, pero acompañando de formación para o seu uso ético e responsable. Tamén na investigación. Un último punto. Sí. Penso que hai que remarcar que a universidade segue sendo un espazo de pensamento crítico e de creación de coñecemento. A IA vai a mudalo todo, tamén vai obligar a adaptar as titulacións da universidade ás novas realidades do mercado laboral, sen dúbida, pero o primeiro desafío que deberán acometer como reitoras, a que se haya elexida o vindeiro mércores, é a descentralización da docencia de medicina.
Foi un erro ese acordo, Maite? Vostede tería firmado ese acordo? Pois penso que neste momento non temos que quitarlle valor o que fixo unha xunta de facultade da Facultade de Medicina en particular, que é a que está afectada por esta situación, non? Por suposto que se elixiu eso, nos agora temos a misión de levar a cabo este convenio, precisamente pois aí tamén querería entrarnos un eso, non? Nos temos persoas elixidas para ocupar a delegación, en particular o profesor doutor Enrique Domínguez, que xa todos coñecedes a súa trayectoria e a súa solvencia profesional e académica, mentras que a candidatura de Rosa Crujeiras optou por incorporar a outro excelente profesional, que é o Dr. Juan Atei, pero que deberá abandonar o seu cargo en menos de 5 meses. É algo que a nosa Facultade de Medicina, que é un dos buques insignias desta universidade, non se pode permitir nun contexto no que será fundamental a estabilidade, o liderado para garantir o axeitado desenvolvemento do convenio de descentralización. Pero a mí o que molesta de todo isto non é a elección do Dr. Juan Atei, está no seu dereito e aparte é un profesional e colega. O que me molesta unha vez máis é a falta de transparencia e que se engane o electorado. E xa que a profesora Crujeiras non o fan, vou non dicir eu, porque a semana pasada comenzaron a non sair os números da campaña tan claros, especialmente na Facultade de Medicina, que é un dos centros con maior número de votantes. Ela se presentaron no seu día como delegado para as Ciencias da Saúde a profesor Rafael López, que é o xefe de Oncoloxía, que aceptara a designación antes de coñecer a composición do resto da candidatura. Pero cando viu a falta de cohesión interna e que ia ser un grupo ingobernable, deu un paso ao lado. Logo nos anunciamos o profesor Enrique Domínguez e foi iso o que forzou a profesora Crujeiras precisamente a improvisar acompañando co doutor Juan Atei para tratar de frear esa vía de auga. Pero o Dr. Juan Atei vai deixar de cumprir os requisitos para ocupar o cargo de delegado de Ciencias da Saúde no vindeiro mes de agosto e a xente debe sabelo. E vostede trata de agochar esta verdade para aproveitarse do seu prestixio profesional para reter uns cantos votos. Rosa. Era o tema do acordo de descentralización, non? Ben. Pero podes reforzar se queres. Dá o mesmo. O acordo de descentralización, non? Temos un acordo institucional e os acordos institucionais están para cumprilos e facelos cumprir. A responsabilidade do título recae sobre a Facultade de Medicina e Odontoloxía, que terá todo o apoio do equipo de goberno. Temos que cumprilo e facelo cumprir con garantías, liderando como responsables da titulación este proceso de implantación e de seguimento. E temos tamén que ter en conta que no 29 o acordo decae, polo que eu penso que unha magnífica oportunidade, e así o trasladamos esta mañá na Facultade de Medicina e Odontoloxía, para aproveitar as capacidades da nosa facultade para ampliar e mellorar a súa oferta formativa a partir dunha reflexión do propio centro. E creo que é importante tamén en que incidamos en que aquí non todas as partes cederon o mesmo e temos tamén que pensar no impacto que pode ter este acordo non só sobre a nosa formación, senón tamén sobre o polo biomédico que temos en Compostela. Veremos que pasa co futuro de medicina. Son as 7 da tarde, 43 minutos. Estamos en directo na cadena SER dende o Salón de Actos da Facultade de Ciencias Políticas de Santiago, no cara a cara da campaña ao reitorado da Universidade de Santiago, o cara a cara entre Rosa Crujeiras e Maite Flores. Antes de entrar no cuarto bloque deste debate, política de persoal e financiamento, quería lanzar unha pregunta ás dúas candidatas. Maite, como calificarías o legado que deixa Antonio López como reitor? Pois eu penso que cada un, cando asume o compromiso de enfrentarse a unha reitoría, hai que recoñecerlle o traballo, o esforzo e, por suposto, a dedicación, porque é moita. Entón, o legado que deixa non é un legado peor que o que deixou seguramente en moitos dos aspectos, por exemplo, no tema de prazas, onde tiñamos unha bolsa de acreditados infinita, eso foi algo que se aplicou con igualdade a todas as áreas para que podamos facer esas promocións realmente, non? Entón, hai cousas que se fixeron mal e cousas que se fixeron ben. Rosa? Eu respeto moitísimo o traballo do reitor López, así como de todos os homes que foron reitores nesta universidade. Pero creo que se perderon grandes oportunidades no ámbito, sobre todo, na forma de planificar, de dotarnos dunha política tanto de formación como de investigación, como de abordar os grandes retos que temos, pois, por exemplo, no ámbito da xestión. Tamén hai que recoñecer que foi un período complicado, cunha pandemia de por medio, que isto todo pois dificultou incluso a convivencia na universidade. Entramos neste cuarto bloque. Outro dos desafíos é o relevo xeracional, a renovación do profesorado.
Como abordar ese reto, Rosa? Bueno, levo insistindo estes días na idea de que recibimos regular, acompañamos mal e despedimos peor. A todo o noso persoal, que xunto co estudantado pois son o noso principal activo, non? Como universidade pública. En este momento non só temos o reto por diante de mudar o xeito no que recibimos, acompañamos e despedimos, senón que tamén o faremos nun contexto dun forte relevo xeneracional nos dous colectivos, non? As claves que nos pensamos que debemos poñer sobre a mesa para abordar este reto con éxito están na planificación, tanto de PDI como de PTXAS, e na transparencia. Primeiro, unha planificación que ten que atender ao particular, nas necesidades que se van xerar nos vindeiros anos, coa vista posta no medio prazo e orientada á incorporación de perfis que precisaremos no futuro. O segundo, a transparencia para dar seguridade e garantías a todas as persoas traballadoras de como se vai avanzar na súa estabilización e na súa promoción, así como na supresión de bolsas de precarización. Eu, simplemente por apuntar, eu creo que non hai excelencia académica e científica se non temos unhas condicións laborais dignas. Maite. Pois eu penso que tamén aquí temos moitas diferencias no programa, aínda que é difícil vela, porque vexo que a miña contrincante pois adoptou as mellores medidas das políticas nestes días, non en pensar unha cousa, dicir outra e logo facer outra, e non confrontar nin responder en ningún caso. Vemos que seguimos todavía con esta política de facer unha campaña anestesiada, non? E penso que a comunidade universitaria temos que saber respostas. Nos temos claro que temos que potenciar a captación, reformar a formación do novo PDI, para que fagamos unha carreira atractiva, porque moitas veces captamos talento pero deixámolo fuxir porque non temos realmente unha planificación. En eso imos traballar, facer planificación, facer estabilización e retención de talento. Temos política de promoción e recoñecemento do PDI, facilitando a promoción ás figuras nas que se estea acreditado. Non imos volver xerar as bolsas infinitas de acreditados nas que estivemos moitos anos subindo e baixando nesas listaxes de agarda. Tamén temos que traballar despois nas listaxes de sustitución do PDI para facelas máis áxil. É unha das solicitudes máis correntes que estamos a ter de todos os centros, non? Pola nosa parte, a primeira actuación temos claro que en tema de PDI vai ser iniciar os trámites para a convocatoria de prazas de estabilización de PDI que rematen contrato este ano. Seguidamente, analizaremos necesidades docentes inaprazables en áreas onde a capacidade docente non cubre un cargo, creando pois, as plazas que conveñan, sexa axudante ou doutor permanente laboral, titular, etc. En materia de promoción, seguiremos a traballar para que non se creen as bolsas, como dixen, apoiando a promoción académica en todas as áreas por igual. E faremos unha revisión xunto coa mesa de PDI dos criterios empregados para a definición das necesidades estruturais. Para facer fronte aos desafíos que ten por diante a universidade é preciso financiamento, son precisos cartos. Debe invertir máis a Xunta na Universidade de Santiago, Rosa? Bueno, temos por diante a negociación do novo plan de financiamento. Obviamente, nos imos reclamar que se chegue ao porcentaxe que marca a LOSU do 1% do Produto Interior Bruto. E sabemos que o financiamento que recibimos a través do plan de financiamento é crucial para a sostenibilidade financiera da universidade. Somos unha universidade pública e debemos financiarnos con recursos públicos, pero eu creo que dende dentro temos que tamén facer unha boa planificación, unha boa proxección de que imos a precisar tanto no eido das infraestructuras como no eido do relevo profesional, non? Porque son realmente os dous grandes bloques, os dous grandes ámbitos de actuación que máis investimento requiren. Maite, preciso maior compromiso da Xunta coa USC? Pois precisamos realmente ter unhas claras necesidades e saber que queremos como USC. Temos claro que somos unha universidade diferente do resto das universidades do sistema universitario galego. Entón, para iso, o primeiro que precisamos é a autonomía universitaria con absoluta firmeza para que se nos asigne a porción da tarta que precisamos. Non imos pedir por pedir, pero imos saber o que temos que pedir. Non? De alguna forma non podemos estar subordinadas a un goberno. E repito, imos exixir o que nos corresponde. Tamén esta parte, comentar que nos anunciábamos fai nada precisamente a nosa xerencia, a coalición de Xosé Antón Freire, o que lle agradezo especialmente o seu compromiso valente para subirse a este equipo, igual que a Xosé Ramón Basante, porque ambos os dous están a sufrir moitas presións por parte de membros do equipo de Rosa porque están no equipo equivocado. E tamén aquí marcamos diferenzas porque a xerencia que elixiu Rosa Crujeiras rompeu o consenso, pertence a unha universidade que rompeu o consenso
entre o mapa de titulacións do que falábamos antes precisamente. É un cargo político en activo, e o que temos dúbidas é que non vai a ser que pase que nun determinado momento confunda a camiseta que ten que defender, porque isto xa lle pasou noutros momentos da súa vida. Tamén nos preocupa por parte, porque supoño que a vos falarían e vos informaríades da UDC, pois que se produxo, mentras estuvo el precisamente na xerencia, unha forte reducción do persoal docente e investigador. Pregúntalle ao profesor Rosa se esa é tamén a política que ten pensado desenvolver o señor Villoslada na Universidade de Santiago. Bueno, non, iso non é certo, lle fallan as datas a vostede. Juan Díaz Villoslada, a persoa que nos eleximos para a excelencia, non é un político en activo. Tivo unha actividade política durante 6 anos, pero ten 38 anos de carreira no sector público. O seu currículum é público e poderlo ver todos. Bueno, vamos a entrar xa na recta final do debate para facer un pouco de balance de campaña, porque con este debate remata a campaña o reitorado. Durante todo o debate hubo constantes alusións por parte de Maite Flores a outra candidatura, a candidatura de Rosa Crujeiras. Estes días escoitamos como incluso o reitor saínte, Antonio López, dixo públicamente que non lle gustou o tono da campaña. Vostede sentiuse interpelada por esas palabras de Antonio López? Non me sentí interpelada no tono de que non me gustou, porque precisamente a mí non me gustou o tono da campaña. Na primeira rolda eu non esperaba isto, non viña a facer a política a uso, senón que viña a facer política universitaria, e esperaba que houvese pois un pouco que un debate académico, no que confrontásemos persoas e confrontásemos tamén programas. Pero, bueno, quizáis cando elixes quen te dirixe a campaña que é do sector político, precisamente, pois poda suceder estas sucesións, non? Rosa, vostede sentiuse interpelada por esas palabras de Antonio López? Non. Non. E hai algo do que se arrepinte? Algo que non terías feito se volvese a comenzar agora a campaña? Pregunta que danzas dúas. Tampouco. Pois eu non, porque non fixen nada. O único que fixen foi poñer sobre a mesa, e unha vez que estaba nesta segunda volta, precisamente, situacións que sufrira e que me costa todavía ver que non se censuren por parte dos demais compañeiras. Sí. Crees que se politizou demasiado este debate, esta campaña, Rosa? Bueno, eu... Me vas a deixar facer unha intervención un pouquiño longa, verdade? Venga, un pouquiño. Neste proceso electoral vimos estilos diferentes de entender o liderado universitario. E eu creo que isto é moi lexítimo. Vale? Eu creo que cada persoa amosa como concibe a universidade tamén a través da forma na que se expresa sobre as persoas que formamos parte da súa comunidade. E no meu caso, eu non me anestesiei, tomei unha decisión consciente de non participar nunha dinámica de descalificación personal nin de confrontación agresiva baseada en insinuacións. E se son sincera, houbo momentos nos que as reiteradas acusacións dirixidas cara a min e cara ao meu equipo me fixeron sentir a tentación de responder no mesmo ton, pero non o fixen, nin o vou a facer hoxe. Non o fixen, en primeiro lugar, porque a agresividade e o enfrentamento non forman parte da miña maneira de entender as relacións persoais nin a vida universitaria. E non o fixen tampouco porque respeto profundamente a universidade que aspiro a dirixir nos vindeiros 6 anos e que se sostén sobre principios que nos obrigan a todos, sobre o diálogo, sobre o respeto á discrepancia e a procura honesta de consensos. E non responder a provocacións dirixidas cara a min ou cara ao meu equipo non é un signo nin de debilidade, nin de seguridade, nin de falta de liderado. Ao contrario, é o resultado dunha convicción profunda de que non todo vale, de que o fin non xustifica os medios e de que é a universidade a que se debilita cada vez que se sustitúe o argumento pola sospeita. E da miña parte, esta campaña, e sabédelo ben, tratouse de falar de universidade, e só de universidade, de como mellorala, de como facela máis útil para a sociedade e de como fortalecer esta comunidade universitaria. Eu non estou disposta a dividir nin polarizar a cambio de sentarme en San Xerome. E cada candidatura amosou a súa maneira de facer campaña. E iso di moito da maneira na que se pretende liderar esta universidade. Maite. Pois, por suposto, nos mantivemos todo o tempo que estivemos na campaña un sentido de respeto e críticas xa dentro do sector académico, confrontando programas, confrontando tamén persoas que integraban candidaturas, pero sempre dende o respeto e sempre de unha forma directa e sen nos esconder detrás precisamente de perfis anónimos. Eu decía no seu momento que sempre calquera crítica que lle tivera que facer de programas ou de actuacións, antes incluso me preguntabas non sobre o actual mandato, pois fíxeno directamente, fíxeno de
dende a educación, que creo que é como temos que traballar. Pero ás veces, como precisamente decía Rosa, cando non se din as cousas non existen, non? E cando non fan esas reprobacións, actos que estou dicindo que sucederon, sempre dicen que non dixera que fora Rosa Crujeiras, senón sí que xente da súa contorna, non? Sí, a modo de balance, por ir pechando, que despois teñen un minuto final cada candidata para dirixirse por última vez á comunidade universitaria. Voulles pedir un exercicio complicado que me resuman nunha frase que diferencia a súa candidatura da contraria. Empezo contigo, Maite. Que ten de diferente a túa candidatura da de Rosa Crujeiras? Pois ten moitas diferencias. Nós somos un equipo que partimos somos formado por xente de base da universidade que traballamos arreo para facer unha universidade mellor sen ter esa ansia de poñernos ningunha medalla por chegar á reitoría. Ese é o primeiro. Somos tamén un equipo liderado por unha persoa que é moi institucional, comprometida ca institución. E se me deixas unha frase? Se me deixas unha frase máis, temos claras diferenzas porque temos a aposta por a internacionalización, a universidade ten que ser referente e pola digitalización. Eso implica incorporar a IA. Rosa, pechas este bloque. Sí. Unidade, respeto, coñecemento e consensos. Pois, pechado queda. E imos a pechar este cara a cara cunha última mensaxe dirixida á comunidade universitaria. Un último minuto. Comeza Maite Flores. Bueno, pois esta mércores a USC comezará a escribir un novo capítulo da súa historia. Por primeira vez en 531 anos terá unha reitora. Eu non quero ser a reitora para colgarme a medalla de ser a primeira. Quero ser reitora para que detrás de min veñan moitas máis. E esta campaña quédome, sobre todo, coa ilusión que espertou o noso proxecto. Unha universidade con ambición que se anticipe ao futuro, máis digitalizada, máis internacional, que capte, protexe e potencie o talento, que faga investigación de vanguarda e transfira coñecemento á sociedade. Unha universidade comprometida co país. Esa é a USC que quero e pola que imos traballar. Só falta que nos deades a oportunidade. Para iso, pido vos o voto ao profesorado, ao persoal técnico de xestión de administración e de servicios e ao estudantado. E os que estades indecisos, que saibades que un voto en branco é un voto para os outros. Pídovos que confiedes en nós, porque non vos imos fallar. Moitas grazas. E minuto de peche para Rosa Crujeiras. É o momento. Non de cambiar de regras, senón de xogo. É o momento de mudar o mundo. É o momento do feminismo, é dicir, da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade e tamén, por que non, da felicidade. Estas verbas de Begoña Camaño definen ben o que queremos para a nosa universidade. O día 11 temos unha oportunidade, a de demostrar que a comunidade universitaria está unida, dende Lugo e dende Compostela, para defender unha universidade pública, excelente e comprometida coa sociedade e co futuro do país. Eu comprométome, como reitora, a servir a nosa universidade con diálogo, con traballo rigoroso e con responsabilidade, tendo presente que a universidade non pertence a quen a goberna, pertence á súa comunidade, pertence vos a vos. Participade o día 11 e apoiade o noso proxecto, que é tamén o voso, o de todas e todos. Maite Flores e Rosa Crujeiras, moitísimas grazas ás dúas por participar neste cara a cara organizado pola cadena SER e moita sorte o vindeiro mércores, moita sorte ás dúas e gracias, boas tardes. Moitas grazas a vos por organizar. E a todos os que estades aquí no Salón de Actos de Ciencias Políticas e os que nos seguides na antena da cadena SER, grazas, como sempre, por estar aí. O mércores, a USC decide o seu futuro, o resultado, contarémolo como sempre, aquí en Radio Galicia na cadena SER. Boas tardes. De seguido comeza Hora 25 con Aimar Bretos. Boas tardes. Son las 8 de la tarde.